O Concello de Cambados leva anos sendo un referente na loita pola igualdade e a favor dos dereitos LGTBIQ+. Continuando con esta loita, o Concello presenta o 6º Simposio Internacional LGTBI Galicia. Para nós é realmente un orgullo, unha honra poder organizalo novamente, estamos moi satisfeitos, creo que estamos logrando poñer a Cambados no mapa do movimento, porque estamos intentando ser, como decía, un referente en liberdades, en igualdade, sobre todo en tolerancia. Este simposio que ven é a afondar máis en eso, a poder poñer sobre a mesa distintos puntos de vista e debatir sobre o colectivo LGTBI. Cada ano a edición céntrase nun tema concreto. Este está enfocado á educación afectivo-sexual. Buscamos exemplos de como se traballa o tema de educación afectivo-sexual, tanto dirixidos aos centros educativos, como noutros ámbitos, pero como se está traballando a educación afectivo-sexual, cantos colectivos hai e que están a facer esos colectivos a nivel deste tema. O simposio conta coa participación de asociacións de toda Galicia e incluso a nivel mundial. A edición contará este ano coa participación da Amnistía Internacional. A celebración deste simposio axuda a loitar pola igualdade, o respeto e a tolerancia. Estamos facendo moita rede de conexión con todas as asociacións de Galicia, que están a pasar todas por aquí, todas as asociacións de colectivos trans xa pasaron, Crisalis, Arelas, nós mesmas, do colectivo de mulleres, moitísimas asociacións, está moi ben, funcionando moi ben, porque eles nos están mandando moitas novas intervencións que están a facer, compartimos coñecementos, podemos implementalo aquí neste Concello, e a verdade é que está funcionando moi ben. Ven xente, dende xente moi xoven, incluso veñen familias ao simposio, e iso é moi importante tamén, que veñen de todas as idades. O simposio terá lugar o día 22 de outubro en Esposalnés. A inscrición para participar é gratuita a través de igualdade@cambados.es. O evento tamén se pode seguir de forma online.